Esta cuarta edición supera os datos de participación de expositores das anteriores e contará con 60 expositores especializados neste sector, entre os que se poden atopar compravendas, talleres especializados, recambios, accesorios, personalización de clásicos. Contamos ademais cunha amplia exposición con máis de 150 vehículos, entre os que se poden atopar, como digo, coches, motos ou autobuses. Xa desde un principio, xa cando foi nos seus orígenes, nos chamaron para pedirnos opinión e tal, nos encantados. Para min nada, que continúe sendo un éxito, que creo que vamos por moi bon camiño, mellorando sempre datos, e nada, que se damos entre todos, damos posto o noso graniño de arena. Dende a Xunta de Galicia queremos felicitar os organizadores a Expo Ourense por seguir apostando por iniciativas que dinamizan a actividade económica, cultural e turística de Galicia e que sitúan a Ourense no mapa dos grandes encontros especializados. E un salón do vehículo clásico que podemos chamar, aunque non ten a etiqueta, podemos dicir que é internacional, porque aparte de toda Galicia, se van dar cita coches de toda Galicia, tamén do norte de Portugal, aparte de Madrid, Castela León, Asturias. Por lo tanto, todo un elenco de comunidades se van dar cita en Expo Ourense, que como sempre é o referente e como sempre Expo Ourense organiza.